O marzo de igualdade achegará ata o Concello de Ribeira unha chea de actividades que xirarán sobre a muller e o feminismo. As concelleiras de Cultura e Igualdade deseñaron este programa conxunto que terá como actividade central o acto institucional do 8 de marzo, dedicado ao colectivo de artistas. Este ano o acto, digamos, principal o acto institucional dedícase ligado tamén ás mulleres artistas, que tamén sería o día 8 pola mañá aquí no Concello. Precisamente algunhas das homenaxeadas serán as artistas que participan na exposición colectiva Empoderarte, que abrirá a programación do marzo de igualdade o venres día 1 no Centro Cultural Lustre Rivas. Seguiránlle propostas teatrais, contacontos, presentacións literarias, así ata completar un amplo programa que se pechará coa proxección do documental Nación o día 27 de marzo. E vai a ser a proxección do documental Nación de Margarita Ledo. E vai haber un coloquio posterior, porque a propia Margarita vai a ter o prazer de estar aquí connosco, vai a ser no auditorio, de carácter gratuito, por suposto. E, bueno, animo-vos a todos e a todas a asistir, porque penso que é realmente interesante. Non isto é un filme, ao final, que aborda a realidade daquelas mulleres traballadoras e loitadoras polos seus dereitos na fábrica de cerámica de A Pontesa. Ao longo de todo o mes, a Concellería de Igualdade desenvolverá tamén actividades de concienciación en colaboración cos centros educativos.